Despois da proclamación do Evanxeo, saudamos e agradecemos a presencia nesta Eucaristía aos pregoeiros deste Nadal 2020, José María Arán Rodríguez, Alfonso María Cotelo, Juan Carlos Díaz de Palle, que coidamos nos van axudar coa súa testemunha a reflexionar e cumprir mellor as normas impostas polas autoridades sanitarias, eclesiásticas e responsables políticos para prevenir a COVID-19. É un honor contar neste pregón con estes pregoeiros coincidentes en ser os primeiros casos coñecidos na nosa localidade vítimas da COVID. Agradecemos tamén a presencia de Loli Placas, que coa súa fermosa voz nos vai deleitar. Ten a palabra José María Arán, que brevemente nos vai relatar os seus padecementos en esos 65 días de aislamiento.